Continúo, entón. Bueno, que eso, que digamos que todos estades máis familiarizados probablemente co que é un arqueólogo, co que é un historiador. Supoño que cando pensades en esa xente do pasado, pensades en elos en edificios diferentes, ou mellor os que temos hoxe en día, e o que a veces pensamos que é algo inmutable, que non cambia, é a paisaxe ou o medio ambiente no que viviron esas persoas. Pois, non sei cal é a vosa idea previa, pero o certo é que as paisaxes teñen mudado, igual que cambiaron as sociedades e os edificios, tamén cambiaron as paisaxes e o medio ambiente non sempre foi como é a día de hoxe. E ese é o meu traballo, estudiar como eran os ambientes do pasado. Ao cabo, nestes próximos 50 minutos intentarei explicarvos un pouquiño en máis detalle cales son os métodos que utilizamos para descubrir esas incógnitas. Entón, ao largo da presentación falaremos primeiro que a paisaxe, non? Se estamos falando das paisaxes do pasado, primeiro que entendemos por paisaxe, por que nos interesa estudiar a paisaxe, por que non quedamos na casa dormindo e nos vamos a estudar a paisaxe, os arquivos e as sinais que utilizamos para estudar esta paisaxe, cal é a secuencia de traballo típica, en que consiste o traballo dun especialista en paleoambiente, casos de estudo, vamos a ver dous casos de estudio, os dous de contexto galego, nos que utilizamos diversas disciplinas para ver como eran distintos entornos. Un é un caso dun arquivo natural, vamos a ver como foi a paisaxe dos montes do Bocelo durante os últimos 3000 anos, e o outro é o caso de unha explotación de sal en un contexto urbano en Vigo, sendo que tamén se utilizaron este tipo de técnicas para ver como era a paisaxe do pasado ou reconstruir aspectos relacionados ca explotación salineira. Xa imos adiantar aquí, non sei se algún de vos sabe o que é unha turbeira, pero vou ensalzar o tema do valor das turbeiras porque é un dos arquivos principais que se utiliza para estudiar as paisaxes do pasado. Podense utilizar outros, pero este é un deles. Entón, o primeiro, conceptos relacionados ca paisaxe. O medio ambiente e o territorio. Cando falamos de medio ambiente, estamos falando tanto dos componentes físicos como dos componentes químicos como dos componentes biolóxicos. Cando falamos do territorio, o que estamos falando é dun concepto administrativo, porque un territorio ten uns límites, non? Entón, cando falamos de medio ambiente, ainda que iso poida, estamos falando ou de Enciña da Lastra ou dos Montes do Caurel, vale, se pode ter unha delimitación, pero o medio ambiente comprende todos esos componentes físicos, químicos e biolóxicos que pode haber en un determinado territorio, pero o territorio únicamente se refire a un espacio limitado. Pola contra, paisaxe e medio ambiente, alguén ten algunha idea da diferenza? O raro sería que alguén me dixera que sí, pero suxírevos algo? É o mismo decir o componente químico da paisaxe? Ou o componente biolóxico da paisaxe? Sona raro, non? Sin embargo, se digo componente biolóxico do medio ambiente, parece que nos soma como que tens máis sentido. Isto é basicamente porque, ainda que son conceptos relacionados, a paisaxe é algo máis ambiguo, e que sempre está relacionado co observador. Ten que haber un observador para que exista unha paisaxe. Entón, a paisaxe é algo que está interpretado polo ser humano. Entón, podemos falar de unha paisaxe bucólica ou de unha paisaxe natural ou dunha paisaxe cultural. Sin embargo, cando nos referimos a aspectos máis relacionados cos componentes, estamos falando de cuestións máis relacionadas co medio ambiente que ca paisaxe. O medio ambiente é algo que é por sí mismo e que non depende do observador. Ben, relacionado co tema da paisaxe, decíamos que unha maneira tradicional, ainda que pode haber moitas máis clasificacións, podemos decir paisaxe natural ou paisaxe antrópica ou antrificial. Antrópica sería mediado polo ser humano. Entón, aí temos 5 fotografías. Credes que hai algunha paisaxe natural aí? Algunha das imaxes vos suxire unha paisaxe natural? Ahora sí que espero resposta. Saco alguén? Por exemplo, a do abrigo amarelo. A algunha desas paisaxes te parece natural?
O 2 a 5. Tamén. O chico de gris. A 4, parece unha paisaxe natural. A 1. Por que non? Vale, na 2 vemos un camiño, está modificado polo home. A 1, bueno, aí directamente hai un tractor, unha casa, non? Vale, na 3 son edificios, esa sería unha imaxe de unha vista do skyline de Nova York. Antrópica total, non? Vale. Isto é a resposta que me esperaba, así que gracias por darme esa resposta, pero, sinceramente, ningunha destas paisaxes é natural. Evidentemente, a nivel de medio ambiente, a nivel de biodiversidade, ou da afección do seu componente biolóxico, do seu componente químico, ou do seu componente físico, o grado de afectación non é o mismo. Agora, se estamos falando de natural ou artificial, ningunha destas paisaxes é natural. Na páxina a 1 e a 3 non temos dúbida, todos identificades claramente cales son os componentes antrópicos desa paisaxe. Vamos a ir ca 5. A 5 é un souto. Un souto é unha plantación de castañas, de castiñeiros. Eso está feito polo home, e aínda que sea plantas, son unhas plantas que están aí porque alguén as plantou e porque alguén fai unha explotación delas. Entón, desde ese punto de vista non é natural, é algo no que o home tuvo o seu impacto. Se os seres humanos desaparecéramos da Terra non habería soutos como tal, porque o souto é unha creación antrópica. Do mesmo modo que a 4 é unha plantación de piñeiros, unha repoblación forestal de piñeiros ou de eucaliptos, como todos vemos. Eso non é natural, eso son árbores, e como son árbores, son natural, é algo vivo, non é algo morto como un edificio, pero non é natural, porque aínda que os piñeiros existían antes de que os seres humanos os plantásemos, unha plantación de piñeiros na que só hai piñeiros e están plantados en línea non é natural, é antrópico. Na imaxe número 2 vemos que hai un bosque misto caducifolio. Xa non hai solamente soutos ou solamente piñeiros, hai árbores de distinto tipo. Hai castiñeiros, hai carballos, pero vemos un camiño. Entonces, aínda que é un tipo de formación que os estudios paleoambientais nos din que existían en Galicia antes de que o ser humano modificara de maneira moi importante a paisaxe, o bosque misto caducifolio, sí que vemos certas alteracións, como pode ser o camiño, ou pode haber pequenas podas, non deixa de ser algo manexado, con menos afectacións, o que supón a efectos de biodiversidade, pero ten certa influencia antrópica. Isto que nos leva? Pois a que o concepto de paisaxe cultural. Hai moitas paisaxes que, aínda que non teñan figuras de recoñecemento, porque esas figuras de recoñecemento as deixamos para as máis emblemáticas, as máis bonitas, as máis peculiares e diferentes das demais, hai moitos paisaxes culturais, ademais dos que poidan estar declarados como bens de interese cultural ou patrimonios da humanidade pola UNESCO. Aquí temos dúas imaxes. Bueno, paisaxe cultural, resultado de interacción no tempo das paisaxes e o medio natural. Todas esas paisaxes que vimos teñan certo componente antrópico. As médulas, a imaxe que tedes aí na esquerda, alguén as coñece? Alguén estuvo ali? As médulas está no Bierzo, en León, e isto é parecen unhas montañas naturais con uns bosques, verdad? Que vos parece? Non? Temos aí unhas montañas, vese que hai teñen unhas formas un pouco raras, que poderían ser efecto de acción do vento, pero en realidade é o efecto de acción da minería romana fai 2000 anos. Era unha zona que se empregou para a explotación do ouro, e o sistema de minería que utilizaban implicaba derrubar parte da montaña, como ocorreu en outros sitios en Galicia, como Monte Furado ou outros sitios que vos poidan soar máis. O resultado da paisaxe é isto: unha montaña que está destruída pola acción mineira, pero que hoxe en día está considerada un monumento natural, patrimonio da humanidade pola UNESCO. Aquí temos outra foto da Ribeira Sacra.
Tamén declarado ben de interese cultural pola Xunta e finalista para ser Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. E isto é porque, aínda que sea verde, sea bonito, pode haber valores para a biodiversidade, estos son vides. Esas vides levanse plantando aí tamén miles de anos. É unha maneira de explotación do terreo que resulta un patrimonio cultural por sí mismo e que debe de ser conservado e valorado. Entón, cando pensamos en patrimonio, non solamente deberíamos de pensar na Catedral de Santiago ou na igrexa románica do pobo X ou calquera exemplo que vos veña á cabeza de edificios ou de construccións que xeralmente temos máis asimilado que debemos de conservar, senón que tamén están todas esas paisaxes culturais que son resultado da acción do home por miles de anos e que permite unha explotación máis ou menos sustentable dos recursos e que forman parte da nosa carácter, da nosa cultura e que deben de ser conservados por ela. Por que estudamos a paisaxe? Bueno, inflúe o medio ambiente nas sociedades. Aí temos unha imaxe dun león, un león que está en distintos medios. A vida do león non vai a ser a mesma se o poñemos en unha sabana, se o poñemos no Polo Norte ou se o poñemos no medio do deserto do Sáhara. Os condicionantes ambientais están aí. E igual que lle afectan ao león, afectannos os seres humanos. A cultura é algo que está relacionado co sitio no que vivimos. Os inuit, que serían os esquimais que temos aí, teñen moitas palabras para designar as distintas coloracións que toma o xeo, as distintas formas que toma o xeo. Do mesmo xeito, teñen un vocabulario propio, unhas tradicións propias e unha cultura propia que están relacionadas co sitio no que viven. O mesmo ocorre con outros exemplos de outras sociedades que temos por aí. Entón, por que estudar a paisaxe? Bueno, pois porque afecta ao medio ambiente, afecta a maneira na que se desenvolven as sociedades, as actividades humanas que se poden levar a cabo en unha rexión non son as mesmas que se poden levar en outra, eso dá lugar a que unhas sexan que a aparición da agricultura non ocorrera por casualidade en unhos sitios, senón que aparecera en un sitio que de naturaleza era un sitio máis fértil, ou que haxa sociedades que viven do pastoralismo, porque o seu medio depende máis do pastoralismo, ou que haxa sociedades que son nómadas ou outras que viven en asentamentos onde a agricultura é máis factible. Entón, como o medio ambiente, como a paisaxe condiciona a supervivencia das culturas e o seu valor cultural, por eso temos que estudiar a paisaxe. Despois, centrándonos nos procesos concretos, unha vez que entendemos a importancia que ten a paisaxe para as distintas sociedades, vamos a ver cales son os procesos concretos que podemos reconstruir. Por que? Pois porque a día de hoxe, eu se quero saber que temperatura fai, collo e levo un termómetro e mido, non? Se quero saber canto choveu, collo un pluviómetro, monto nunha estación meteorolóxica e sei canto choveu. Se quero saber como é a vexetación, pois fago un inventario florístico, non? É dicir, que salgo ao campo e miro o que hai e podo dicilo. Pero isto, claro, no pasado non é así. Eu non podo coller e saber canto choveu no ano 1500. Directamente meter un pluviómetro nunha máquina do tempo. Entón, cales son os procesos que podo saber do pasado? Bueno, pois non son tan poucos como poderíamos creer. Aínda que hai limitacións, podemos saber moitas cousas. Podemos saber cales son as variacións que houbo no clima, tanto a efectos de temperatura como de precipitación. Podemos saber cando apareceu a agricultura, e igual que podemos saber como apareceu a agricultura, podemos saber como evolucionou, que cultivos hubo en distintas épocas, outros cambios xerais da vexetación, se había máis árbores, menos árbores, un ambiente máis bosques, pradeiras, tamén o pastoralismo e a gandeiría, o desenvolvemento de actividades mineiras e metalúrxicas ou procesos de degradación ambiental como a erosión de solos. Entón, arquivos e sinais. Bueno, denominamos arquivos ambientais a todos aqueles medios naturais ou artificiais que nos permiten, que gardan unhas sinais de como foi o pasado. Esas sinais é o que chamamos sinais ou proxies, porque son aproximacións
a procesos concretos do pasado. É dicir, se eu quero saber canto chovía, non podo poñer un pluviómetro, pero sí que podo medir as variacións de elementos halóxenos como son o bromo, que están condicionadas polas precipitacións. Son medidas indirectas que me dan unha información de como eran as precipitacións no pasado. Do mesmo xeito que se quero saber canto de intensa era a minería, e hoxe en día sabemos que a minería en tempo dos romanos era moi intensa, temos, no caso dos romanos en concreto, podemos ter algún texto de Plinio ou de algún outro historiador que nos falaba dos procesos de minería, pero tamén temos o rexistro, a pegada desa actividade nos rexistros ambientais, como poden ser as variacións do chumbo, por exemplo, e que, estudando esas variacións, podemos saber que no período romano a minería e a metalurxia eran moito máis intensas que en outros momentos. Destes exemplos imos a ver cousas despois. Entón, as sinais ambientais son aquelas propiedades que podemos medir nos rexistros, nos arquivos ambientais para determinar procesos ambientais. Entón, os arquivos ambientais son os lugares onde se depositan esas sinais e cando nós tomamos unha mostra desos arquivos, pasamos de falar de arquivos a rexistros ambientais. Entón, aquí temos, por exemplo, os xeos. Os xeos son grandes arquivos ambientais. O problema dos xeos é que onde hai xeo? En Galicia temos arquivos de xeo? Non. Nin en Salamanca, nin en Andalucía, nin na metade de Francia. A maior parte dos xeos restrínxense a zonas de montaña ou aos polos. Temos sedimentos que poden ser sedimentos de marismas ou outro tipo de sedimentos. E logo temos o que serían as turbeiras. As turbeiras son tamén uns arquivos ambientais excepcionais e especiais, e ademais son os arquivos ambientais nos que eu estou especializada. Eu son especialista en reconstrucción paraambiental empregando turbeiras. Entón, temos aquí o que falábamos, os arquivos ambientais rexistran sinais ambientais tanto bióticas como abióticas, que son unha evidencia de procesos de cambio ambiental. Entre as sinais abióticas que podemos estudiar están, por exemplo, variacións nos elementos químicos, variacións en relacións isotópicas ou propiedades químicas dos materiais. Entre as sinais bióticas están, por exemplo, os grans de polen. O polen que producen as árbores prodúcese en exceso, non todo cumple a función biolóxica de chegar ao óvulo para formar unha semente. Esos grans de polen que quedan depositados no chan poden conservarse miles de anos, hasta millóns de anos, de maneira que a posteriori nós podemos estudiar esos grans de polen fósiles e reconstruir como era a vegetación do pasado. Algo parecido ocurre cas sementes, de maneira que nós podemos conservar sementes de 2000, 3000 anos. Se nós en un xacemento de época romana topamos unha semente de castaña, sabemos que utilizaban as castañas como parte da súa dieta, non? Se iso está en un contexto doméstico. E do mesmo xeito, podemos facelo en distintos períodos e a partir de así, integrando toda esa información, saber como utilizaban os vexetais e as sementes as sociedades do pasado. Os carbóns tamén se conservan moito tempo nos sedimentos, nas turbeiras, en este caso nos testigos de xeo menos porque son zonas máis deshabitadas que gardan outro tipo de sinais, non carbóns. Pero nos sedimentos e nas turbeiras podemos encontrar carbóns. De que credes que nos dan información eses carbóns? Se eu encontro carbón, que proceso houbo? Bueno, podes ter dous tipos de información. Primeiro, se eu encontro un carbón de ameneiro, porque pode identificar que é un carbón de ameneiro, o primeiro que sei é que hai un ameneiro, non? Entón teño unha información da vegetación que había. Pero se hai un carbón, quere decir que ese ameneiro pasoulle algo, non? Que se queimou. E se se queimou, cal é o proceso que está detrás de eso? O lume, non? Entón, vos creedes que a intensidade de lumes foi igual ao largo dos últimos 10.000 anos na historia da Terra? Ou que houbo momentos nos que houbo máis lumes e outros nos que houbo menos lumes? Vos creedes que hoxe en día hai máis lumes do que había antes?
Fai 5.000 anos, poñamos. Igual sí, non? Para que credes que fixeron uso do lume as sociedades do pasado? Para cociñar? Bueno, vale. Estas respostas son moi interesantes. Para cociñar? Para que máis fixeron uso do lume as sociedades do pasado? Oye, se levamos usando o lume para cociñar toda a vida, o único factor que afecta a cantidade de lumes é ou a fame que tiña a xente ou a cantidade de xente que había. Supoñamos que levamos tendo a mesma cantidade de fame, entón habería máis lume cando había máis xente, menos lume cando había menos xente, non? Vale, hai algún proceso máis polo que se utilice o lume ademais de para cociñar? Para quentarse, certo? Pero vos estadesme falando de lumes domésticos. Eu estou estudiando unha turbeira, ou estou estudiando un sedimento que non está en un contexto doméstico. Estou falando de lumes no bosque. Para que queimamos o bosque? Ou para que queimaban o bosque no pasado? Para quentarse, para cociñar, non. Para que o farían, entón? Espacio, ben, alguén di aí, para conseguir espacio, para que? Para facer casas. Que outras cousas consumen espacio? Comida, alguén dixo comida? Os camiños, para facer casas e camiños. Para ter os animales, non? Porque os animales comen, e comen pasto. E o pasto require que non haxa bosque. Temos que cargarnos o bosque para facer pasto para que os animales consuman ese alimento, o seu alimento, non? Entón, tradicionalmente, o uso do lume estuvo relacionado ca aparición e con o desenvolvemento da agricultura e da gandeiría, tan necesarios para as sociedades humanas porque temos que comer. Entón, os carbóns son unha indicación do uso do lume. A través dos granos de pole e das sementes, ademais, podemos ver unha relación entre o uso do lume e o desenvolvemento de actividades relacionadas cas plantacións de cereais, por exemplo, ou con outros procesos que nos den indicación, vamos a ver máis adiante, do desenvolvemento de gandeiría tamén. Entón, aí empezamos a ver como uns procesos e outros se relacionan, e como a través do estudio das sinais ambientais que se gardan nos arquivos ambientais, podemos desentrañar os procesos que estaban detrás de esas sinais e que están relacionadas cas actividades humanas e cas sociedades, a nivel da súa cultura e a nivel da súa supervivencia tamén, non? Vale, e por último teño aí unha cousiña que o normal sería que a ninguén lle sonara directamente, que son os fitolitos, que son outro tipo de restos vexetais que nos dan unha indicación da vexetación do pasado. Alguén algunha vez, supoño, espero, e máis aquí en Forcarei, se estuvera en Madrid, pois igual non, pero alguén se cortou algunha vez cunha erva? Non me digades que non. Entón tedes que salir máis ao monte. Sí, non? Colledes as ervas e facedes así e cortan, non? Cortan precisamente porque nas follas teñen os fitolitos. Os fitolitos son biomineralizacións de sílice que producen as plantas e que non as producen para que nos cortemos. Sí que as producen como unha función de defensa, pero a súa función de defensa é evitar ser comidas por herbívoros, porque hai herbívoros que non están adaptados a esos fitolitos e non poden comer. Por que credes que alguén tocou algunha vez a lingua dunha vaca? Vale, son ásperas, non? Vale, as linguas das vacas son ásperas porque as vacas comen erva e as ervas teñen fitolitos. E elas non, a súa supervivencia está condicionada a que cando comen a erva non se corten a lingua cos fitolitos. Entón, bueno, todo empeza a encaixar. Bueno, a cuestión é que esos fitolitos teñen tamaños e formas especiais e diferentes en cada especie, de maneira que estudiando esos fitolitos tamén podemos saber cousas acerca da vexetación do pasado, porque igual que os granos de pole, as sementes e os carbóns se conservan moito tempo no chan e poden ser estudiadas milleiros de anos despois de ser depositadas. Entón, este tipo de señais permítenos reconstruir cuestións acerca da vexetación do pasado, pero non só, senón tamén do uso que as sociedades facían de esa vexetación.
Entón, agora vamos a centrarnos en dous tipos de... Aquí está a secuencia de traballo, pero acabo de ver que é un error. Seguimos en arquivos e sinais. Agora vamos a facer un repasiño polas principais sinais xeoquímicas e os procesos ambientais que podemos estudar do pasado. Por exemplo, sinal xeoquímica. Enriquecemento en elementos litoxénicos, non? Silicio, titanio. Eso de que nos fala? Pois da erosión de solos. Se eu estudio a variación dos elementos litoxénicos en unha turbeira que é fundamentalmente orgánica, o que vou a ver é como de intensa foi a erosión de solos. Entón, sin necesidade de... Hoxe en día saliría ao campo e utilizaría outros métodos para ver a erosión de solos, pero tamén podemos saber como de intenso foi o proceso de erosión de solos no pasado. Aquí temos un gráfico no que vemos a través do tempo, isto sería o presente e isto sería fai 3000 anos, pois como de intenso foi o proceso de erosión de solos, en este caso estamos falando do Bocelo. Entón, aquí vemos que isto é a formación da turbeira. A turbeira inicialmente era mineral, entón isto non ten que ver ca erosión, pero a partir de que se forma a turbeira, estes picos máis altos que vemos aquí son momentos nos que se incrementa a erosión de solos. Vemos que fai 2000 anos, no tempo dos romanos, fai 1400, no presente, despois a partir de aí empeza un incremento gradual hasta o presente, no que vemos que a erosión é máxima. A erosión de solos foi variando durante os últimos 3000 anos, non foi estable, non? Entón, iso podémoslo saber estudiando o enriquecemento de elementos litoxénicos en turbeiras. Outro proceso, enriquecemento en elementos metálicos. Proceso ambiental, paleocontaminación. O feito de que haxa metais na atmósfera, a que actividade humana creedes que está relacionado? Que actividades humanas liberan metais como plomo, zinc e níquel á atmósfera? Podedes ler se queredes. Que pon por aí? Os do fondo non o ven. Minería e metalurxia, ben. Minería e metalurxia. As actividades mineiras e metalúrxicas, aparte de deixar, por exemplo, se escavan galerías, pois pode vir un arqueólogo e facer unhas datacións e ver, aquí hai unha galería, hai unha mina, e temos unha evidencia dese tipo. Pero a veces non sempre podemos encontrar evidencias dese tipo, ou aínda que existan, non nos poden dar información de como variou ao longo do tempo, senón que xeralmente falan de períodos máis concretos, non? Se nós queremos ter unha idea da evolución xeral a escalas de tempo largas, da contaminación atmosférica, o que empregamos son enriquecementos metálicos en rexistros ou de xeos ou de turba e de sedimentos menos, fundamentalmente de xeos e de turba. Aquí vemos, en este caso, o eixo da idade está ao revés. Na esquerda temos o recente e na dereita o antigo. E aquí temos o enriquecemento en plomo atmosférico. De maneira que vemos que xa fai 3000 anos había paleocontaminación. Cando nos pensamos na contaminación metálica, estamos pensando a maior parte de nós en procesos moi recientes e que todo é fruto do ser humano moderno. Antes todo era xenial, non había degradación ambiental, vivíamos en comunión ca natureza e fai a partir do século XX que empezamos a cargárnoslo todo. Bueno, os estudios paleoambientais dinnos que eso non é así. Está claro que o nivel de antropización e de afección á natureza é maior a día de hoxe porque somos moitísimos máis no planeta e porque facemos as cousas pois o grande, como se suele decir, pero hai pequenos procesos que igual non tiñan tanta influencia na saúde das persoas, non estou dicindo que as cousas foran iguais, pero sí que xa había contaminación por metais na idade do bronce. E aquí o vemos, isto é un estudio que se fixo nas turbeiras do Xistral, aquí en Galicia tamén, no norte de Galicia. E isto que nos di, aparte de coincide con moitos rexistros europeos, pero este tipo de investigación é un tipo de investigación que se fai aquí en Galicia con turbeiras galegas e que, aínda que se fai en outros sitios de Europa e do mundo, tamén se fai aquí, que o teñades claro. Entón, vemos que xa dende fai 3000 anos vense os primeiros incrementos en contaminación atmosférica metálica. Estamos aquí no período romano. Lembrades a foto das médulas, non? Decíamos que había moitas evidencias, non só as dos rexistros ambientais que nos indican que no período romano a minería e a metalurxia era moi intensa, especialmente aquí en España, pero
A información paleoambiental tamén nos fala dese gran proceso de minería e metalurxia no período romano. Logo, no período xermánico hai outro repunte, no período medieval con oscilacións, e sí que se vi que a partir do descubrimento de América e a Revolución Industrial, o nivel de contaminación por plomo aumenta de maneira moi drástica. Vedes que hai un momento aquí, nos anos 70, que este pico descende de maneira abrupta. Eso débese a un cambio na composición das gasolinas. Non sei se vos xa non vos lembraredes, pero eu si lembro a miña nai cando chegábamos á gasolineira e decía eu ponme gasolina sen chumbo. E había que especificalo, porque había gasolinas que levaban chumbo, e había coches que funcionaban con gasolinas con chumbo e outras sen chumbo. Nos anos 70 prohíbese o empleo de aditivos con chumbo nas gasolinas, precisamente polo efecto que se estaba a ver que estaba tendo na atmósfera e que había unha contaminación atmosférica por chumbo bestial. Cando se eliminan os aditivos na gasolina de chumbo, a partir de aí prodúcese un descenso moi drástico na contaminación atmosférica metálica por este metal. Entón, este tipo de estudios en diferentes lugares, con diferentes cronoloxías, permítenos tamén saber, aparte de que hai unha historia global, hai historias regionais, porque a minería e a metalurxia non foi igual en todos os sitios. Entón, o estudio destas sinais en turbeiras de distintos lugares do mundo permite saber como foi o proceso de minería e metalurxia en distintos lugares do mundo tamén. E variacións no clima. Vos creedes que o clima do pasado foi sempre igual? Hoxe en día sabemos que estamos inmersos en un proceso de quentamento global, non? Pero, aínda que eso sexa así, o clima non foi estable ao longo da historia da Terra. Non fai falta falar de glaciacións e de cousas que pasaron fai 10.000 anos ou millóns de anos. Nos últimos 10.000 anos, que é o que se coñece como Holoceno, tamén hubo variacións no clima, de índole máis pequena ás anteriores. A moitos de vos sonará o que son as fases glaciares, interglaciares. Nos glaciares a Terra estaba prácticamente conxelada e nos interglaciares non, había temperaturas máis benignas, pero aparte desos cambios de gran escala, hai cambios de pequena escala. Dentro desos cambios de pequena, fai 10.000 anos no Pleistoceno, antes de 10.000 anos, o período anterior ao Holoceno e o Pleistoceno. Bueno, ese é un período glacial. Cando acaba esa última glaciación do Pleistoceno, empezan 10.000 anos de temperaturas máis benignas. Incluso dentro desos 10.000 anos hai variacións de pequena índole que se distinguen. E cales son? Pois aquí temos unha variación da reconstrucción de temperatura e outra da humidade. Isto faise a partir de sinais químicas como aluxenuros, mercurio, etc. E o que vemos é que o período romano foi un período cálido e húmedo, en xeral. Vale, isto xustifica porque en estudios polínicos, polen fósil, estudios polínicos de Inglaterra, por exemplo, pois atopaban cultivos de vide, cando hoxe en día aí non se pode cultivar vide. Ou xustifica a expansión do olivo, da oliveira, en Galicia, por exemplo. Sabedes que en tempos do romano Vigo era considerada chamábase a cidade olívica. Hoxe en día non pensamos en Vigo como un sitio no que o clima sea moi favorable aos olivos, non? Isto é porque as temperaturas no período romano en Vigo eran maiores das que hai hoxe en día. E isto é o que se coñece como período cálido romano. Temos tamén o período cálido medieval. E despois temos un período especialmente frío que é o que se coñece como a pequena idade do xeo. Na pequena idade do xeo houve un avance moi grande dos glaciares de montaña a nivel europeo. E zonas que hoxe en día non teñen xeo, si o tiñan na pequena idade do xeo. De feito, algúns de vos, se tedes a sorte de que vos conten historias a vos ou bisavós, falarán vos que eran as fresqueiras ou de que antes nevaba, sabes, a principios do século XIX, incluso xa estábamos nos finales dos coletazos da pequena idade do xeo, nas montañas, aparte de que en determinadas zonas hai procesos que poden estar relacionados coa creación de embalses, etc. Pero hai zonas nas que non se crearon embalses e tamén había máis xeo no século XVIII, XVII, XVI. Isto é porque en ese período estamos no que se coñece como a pequena idade do xeo. Ahora vamos a revisar, isto eran as sinais xeoquímicas e os procesos que podemos saber a partir do estudio das sinais xeoquímicas. Vamos a ver tamén sinais palinolóxicas, estudio de polen fósil. Bueno, pois ademais dos grans de polen e esporas, consérvanse unhos fungos
que poden ser indicadores de diversas actividades e que non están directamente relacionados con se había máis árboles ou menos árboles porque son restos de fungos. Non é o que coñecemos como vegetación per se, sino que son esporas de fungos que falan de procesos como o pastoralismo. Por que? Pois porque os fungos coprófilos crecen nas deposicións de animais. Entón, se encontramos un incremento moi grande de fungos coprófilos, isto está relacionado con procesos de pastoralismo. Entón, podemos saber cando empeza a gandeiría en Galicia, cando empeza a gandeiría en diferentes sitios, podémoslo saber estudiando fungos coprófilos. Do mesmo xeito que, ademais de estudiar os carbóns, tamén podemos estudiar os fungos carbonícolas. Normalmente hai unha relación entre a variación dos carbóns e a dos fungos carbonícolas, porque son dous proxis, dúas sinais que falan do mesmo proceso, que é o de o lume ou das queimas. Estes fungos carbonícolas crecen en carbóns. Cando producen esporas e se depositan no solo, podemos estudialas miles de anos despois. Ou a presencia de cereais. Como veíamos, os grans de polen preservábanse miles de anos na terra. Entón, os cereais pódense distinguir, podemos diferenciar como é o gran de polen dun cereal do dun roble. Isto permite que podamos reconstruir diferentes procesos. Se atopamos grans de cereal, é un sinal inequívoco de que había agricultura. Se nós vemos en un diagrama polínico un incremento dos cereais, un incremento dos fungos coprófilos e carbonícolas e un incremento dos carbóns, podemos concluir que probablemente esas queimas que nos indican os carbóns estén relacionados coa creación de terras para a agricultura e para a gandeiría. Porque temos un conxunto de sinais xuntas que indican un proceso maior. As algas, a presencia de algas pode estar relacionada de esporas de algas, pode estar relacionada ca presencia de auga. E vamos a ver en un dos casos de estudio hasta que punto iso pode ser interesante para descubrir cousas das sociedades do pasado. E aquí temos un exemplo de como sería detectar en un diagrama polínico o descenso de grans de pole indicadores de bosque e grans de pole indicadores de pastos, non? Entón, isto estaría falando de unha deforestación antrópica. Si temos, ademais, donde tiñamos bosque, pasamos a ter pastos e cereais. Pois é un pouco o que falábamos antes. Estamos falando dun proceso de, xa non de queimas, porque é o exemplo que vos poñía antes, sino que agora estaríamos falando de unha deforestación antrópica. Bueno, entón, eu podo coller e irme á horta que tedes aí no instituto e tomar unha testemunha e facer todas estas analíticas de descubrir cousas do pasado de Forcarei? Que creedes? Vexo algúns que sí, outros non saben que dicir. Sinto moito. Esa horta non me sirve para facer este estudio. Por que? Pois porque estuvestes achando nela, está todo removido e non hai un control cronolóxico, non está tal cual como se depositou. As cousas deposítanse en un orden e logo sufriron cambios posdeposicionais, que se chaman. Entón, a min eso non me sirve para facer un estudio paleoambiental. Teño que irme, un arquivo ambiental bo ten que cumplir unha serie de características, e non é calquera sitio onde eu vexa a terra. Un do traballo dos expertos en paleoambiente é identificar estes sitios que son bons para facer estes estudios. Que características ten que ter un arquivo ambiental? Ter unha boa resolución temporal. Que significa isto? Pois que non me vale que me rexistre o que pasou no período romano e logo o que pasou no 1900. Ten que ter unha resolución... Bueno, perdón, eso é o de series continuas. Ter unha boa resolución temporal e que rexistre os cambios pouco a pouco. Non? Que non sean que detecta unha cousa e logo que pasa 10.000 anos despois e logo 10.000 anos despois, senón que ten que ser algo máis ou menos continuo. Responder a pequenos cambios ambientais. Isto fala da sensibilidade do rexistro. Os xeos non teñen nada. Entón son xeniais para descubrir cousas de paleocontaminación, son xeniais para descubrir cousas do clima. Ahora, teñen un problema, aí non vamos a encontrar polen, porque se é un rexistro de xeo non hai vegetación, non? Entón, ten que ser capaz de responder a pequenos cambios ambientais, ten que ser sensible, pero ademais ten que
Dependendo do que estemos falando, unhas cousas vannos a servir para desentrañar un tipo de procesos e outras para desentrañar outro tipo de procesos. Non vamos a poder identificar todo en calquera sitio. Védelo. Rexistrar series continuas, o que decía antes, non me vale de nada, bueno, non me vale de nada, pódeme valer, a veces pode ser interesante facer un estudio de caso, pero se o que eu quero é facer unha reconstrucción dos últimos 3.000 anos ou dos últimos 10.000 anos, pois ten que ser continuo, non vale que haxa ocos. Se hai ocos, aí esos son sitios nos que eu non vexo nada. Se teño un rexistro de época romana e logo un do século XIX, non sei o que pasa no medio. Teñen que ter unha distribución global. Decíamos, isto é características ideais dun archivo ambiental. Distribución global. Os xeos teñen unha distribución global? No. Os sedimentos teñen unha distribución... Que significa distribución global? Pois todo o mundo, o sea que eu... Exacto. Entón, os xeos decimos que se atopamos en zonas polares... Sedimentos si teñen unha distribución global e turbeiras si teñen unha distribución global e poder ser datados de maneira precisa. Unha cousa importantísima en un arquivo ambiental é que eu, ademais de determinar os procesos de cambio ambiental, poida atribuir unha idade a eses procesos, porque se eu sei que cambiou a erosión de solos pero non sei cando, pois non arreglamos demasiado. Entón, teño que poder datalos. Dependendo do tipo de arquivo, haberá un método de datación mellor que outro para facer ese rexistro, esa obtención da idade. Entón, aquí vemos un pequeno resumen das propiedades que teñen xeos, sedimentos e turbeiras para facer esta reconstrucción. Onde está o visto, quere decir que sí que o cumplen. Onde está o interrogante, quere decir que, dependendo do caso, pode tela ou non pode tela. Depende do... Todos os sedimentos sirven? Pois non todos os sedimentos sirven, uns sí e outros non. Entón, por iso os interrogantes. Poderían telo, pero non sempre o teñen. E as que teñen unha X é nanai. Non cumplen esa propiedade en absoluto. Por exemplo, o tema da distribución global do xeo. Xa sabemos que non. Vale, isto convirte as turbeiras en un dos mellores arquivos ambientais para estudiar os procesos de cambio ambiental do pasado, polo tanto, o uso que as... Isto ten dúas vías. Unha, o uso que as seres humanos fixeron do medio ambiente, pero tamén outro, que é como o medio ambiente puido ter condicionado a actividade humana. Detectamos minería e metalurxia. Vale, iso é un cambio antrópico que fai o ser humano no seu medio ambiente. Pequena idade do xeo. Hombre, pois o frío condicionaría a actividade humana de alguna maneira, non? Período cálido romano. Estamos plantando olivos en Vigo. Condiciona a actividade humana. As turbeiras, centrándome un pouco no caso galego, alguén sabe o que alguén estuvo algunha vez nunha turbeira? Alguén non estuvo nunca en unha turbeira? Alguén non sabe se estuvo algunha vez nunha turbeira porque non ten nin idea do que é unha turbeira? Vale. Ben, bueno, entonces, en Galicia hai turbeiras. En Europa hai turbeiras, en América hai turbeiras, en África poucas, nas zonas de montaña. Que é unha turbeira? Unha turbeira, para empezar, é un ecosistema de tipo húmedo. Vale? Vamos a ver agora algunhas cousiñas do seu proceso de formación, que saibades que as hai. Hai diferentes tipos, unhas que ocupan extensións máis grandes e outras máis pequenas. Unhas desas que ocupan extensións moi grandes, por exemplo, pensades en Escocia, son a vos así a todo verde e tal. Bueno, as de Escocia son descomunales, turbeiras descomunales. O máis parecido que temos en Galicia, as turbeiras descomunales de Escocia, son as turbeiras do Xistral, que están pola zona do norte, cerca de Viveiro, por aí. Eso é o máis parecido que temos esas turbeiras descomunales de Escocia. E logo hai moitas turbeiras pequeniñas que están espalladas polo territorio. Unha desas é a de Brañas de Xestoso. Alguén lle sona a Brañas de Xestoso? Vale, moitas veces, aínda que non é exactamente os mismo, ás veces, de maneira tradicional, as turbeiras chámaselle Brañas. Non é exactamente o mismo, despois veremos, non ten por que ser. Aínda que hai moitas turbeiras que se lle chaman Brañas. Vale? A palabra Brañas sona vos máis? Sí, vale. Bueno, entón vamos a ver que é unha turbeira e como se forma. Bueno, para eso vou vos facer unha pregunta importantísima. Cal é a vosa comida favorita? Vale?
Que máis? Patatas fritas, non? A ninguén lle gusta a lasaña? Sí? Por favor, necesito que a alguén lle guste a lasaña, sí? Vale, ben. Pois se vos gusta a lasaña, unha turbeira, pois digamos que é unha lasaña de musgos, vale? Entón, isto é unha capa de musgos, no? De distintos xéneros. En concreto, o xénero Sphagnum é habitual nas turbeiras, pero hai pode haber xéneros diferentes. Esta é a miña primeira capa de musgos. Teñen unha vida limitada, non? Non viven infinito. Musgos mortos. Que pasa encima destes musgos mortos? Que crecen máis musgos. Estos morren, xa está, pasaron 500 anos, morreron os musgos. Que pasa enriba desto? Outra capa de musgos. Siguen crecendo musgos enriba dos musgos mortos. E así, vamos, 500, 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, 3500, 4000, 4500. Saleunos unha turbera de cantos anos? 4500 anos ten a nosa turbeira aquí. Entón, agora chego eu, estou facendo a miña tese doctoral, estou buscando un archivo para saber como era o ambiente do pasado. Entón, collo unha sonda, que vamos a ver despois fotos, pero así xa vos vades familiarizando. Collo a miña sonda e tomo unha testemunha. Pasamos de ter o arquivo ambiental a testemunha. A testemunha é coller, vamos ao arquivo ambiental, que a miña sonda, fai falta forza. Vale, collo isto, que é a miña testemunha, aquí a teño. O arquivo ambiental queda aí, non o levo a casa. Isto sí que podo levar a casa, ao laboratorio. Entón vou ca miña testemunha, chego ao laboratorio. Oi, que non tuve a precaución de quitarlle isto. A ver se me sale ben. Vou a intentar quitalo, senón imaginamos que o quito. Sí, creo que vou a conseguir. Vale. Teño a miña testemunha na miña sonda. E agora quito. Ai, a ver se entra. Sí, isto quito. Vale. Mira, vou vos a dicir a verdade. Eu isto gustame facelo con biscoito. Pero polo tema do COVID non me parecía edificante que a estas horas vos enseñaron biscoito e non o poderades comer. E a plastilina está sendo máis dura. Bueno, poñamos que isto conseguímoslo quitar da sonda, non? E despois eu o que fago con estes 4500 anos de testigo é cortalo en pequenas lonchas. Cada unha desas lonchas constitúe unha mostra. En cada unha desas mostras fago as miñas analíticas de silicio, de análise polínica, de haloxenuros, de carbóns, de fitolitos, e despois algunhas desas mostras son as que envío a datar para obter unha idade, non? Entón eu xa teño as miñas lonchas, en cada unha desas lonchas teño as medidas as sinais ambientais, despois como enviei a datar, ademais sei para cada medida que me dou a súa idade, e con eso é o que fago a reconstrucción paraambiental. Vale? Isto espero que vos axude a entender o que vou explicar a continuación. Entón, polo primeiro que empezamos é por facer a nosa lasaña de musgos. Así é como se forma unha turbeira, é o que vedes aquí. As turbeiras vanse formando por acumulación de capas de musgos mortos. Sobre eses musgos mortos viven musgos vivos e suelen ocurrir en períodos, en zonas húmedas, que é onde se desenvolven esos musgos. Estas zonas húmedas moitas veces danse ou en zonas do terreno no que o encharcamento está limitado, que son estes exemplos de aquí, dos bordes, nos que o encharcamento está limitado, o sea, a encharcamento non, das encharcamento porque o paso de auga está limitado. E hai outras turbeiras que se forman a partir de pequenas lagoas que se colmatan e aí queda a humidade e van crecendo os musgos uns sobre outros, hasta que ao final temos unha lagoa que pasa a ser unha turbeira, non? Ou nas beiras desas lagoas tamén se poden dar turbeiras. Entón, agora todos tedes claro que é unha turbeira? Sí? Vale. Entón, a secuencia de traballo é a seguinte: a mostraxe, tomamos a testemuña, collemos a testemuña e levámola ao laboratorio, donde facemos as nosas analíticas, dependendo do que queiramos saber unhas ou outras, e despois interpretamos os resultados. Bueno,
As ondas de verdade son así como esta que temos aquí. Vale? Esta é unha sonda desmontada e aquí estou eu mestrando en unha turbeira. E aquí o que temos é a testemunha de turba que seccionamos en lonchas. Non? Aquí teríamos unha representación de como sería seccionar esas lonchas da testemunha de turba. Aquí, vedes, estamos seccionando. E despois aquí o que tenemos é cada unha, o que vos decía, cada unha desas seccións é o que representa unha mostra. Bueno, pois con cada unha desas mostras podo facer diferentes cousas. Se quero analizar xeoquímica, pois terei primeiro que secar as mostras para quitarlles a humidade, terei que moelas para obter un polvo fino que poida utilizar e meter nos equipos de medida para facer despois as diferentes analíticas. Se eu pola contra o que quero é analizar palinoloxía, pois sobre esas mostras non seco e moo, porque senón vou a machacar os grans de pole. O que vou a facer é facer unha extracción química que me permita aislar esos grans de pole e logo identificar e facer o reconto a microscopio. No microscopio é onde se identifican os grans de pole porque son microscópicos. E despois estaba o que falábamos da datación. Eu teño que saber a idade de cada mostra. Entón, se teño 200 mostras, ten en conta que unha datación radiocarbónica costa sobre 500 euros. Se teño 200 mostras, o meu traballo sería moi difícil se teño que conseguir recursos para datar 200 mostras, porque sería 200 por 500. Entón, normalmente o que se fai é que se datan mostras seleccionadas e despois, a partir de aí, con modelos matemáticos, calcúlase a idade estimada para o resto das mostras. Pero non vale con ter dúas datacións, pois temos que ter un bon número delas que nos permita facer unhas estimacións representativas. E aquí o que temos é eso, un diagrama de profundidade e de idade no que vemos o modelo idade e profundidade para unha turbeira. Con todo isto, interpretaríamos os nosos resultados e obteríamos o que é a nosa reconstrucción ambiental. Bueno, pois vamos a ver, unha vez que xa sabemos como se fai, vamos a ver dous casos de estudio. Unha turbeira na Serra do Bocelo, na zona de Melide, e outro, un xacemento urbano da Rúa Areal, en Vigo. Quero dicir, hai veces nas que nos pode, en os dous casos, o sea, un sería un exemplo, ainda que sea un xacemento urbano, sería o equivalente a un exemplo dun sedimento, e outro sería o equivalente a un exemplo dunha turbeira. As preguntas que queremos responder nos dous casos son as mesmas? Pois non. Na turbeira queremos resolver dúas incógnitas principais. Unha, como ten mudado a vexetación nos últimos 3000 anos, e outra, que papel xogou a acción humana neses cambios. No xacemento urbano queremos saber cal era a vexetación da contorna do xacemento e canto dura a actividade salineira. En este xacemento, os arqueólogos tiñan evidencias de que houbera unha actividade salineira, pero non sabían canto durara. Esta é unha das respostas que se pretende dar con este estudio. Vamos co arquivo natural. Vale, aí vemos un montón de propiedades, un montón de cousas, isto é moi complicado. En calquera caso, como xa vistes os gráficos de antes, xa sabedes que no eixo das X o que temos é a escala de tempo e no eixo das Y o que temos é a medida dunha propiedade, non? De un proceso. Vamos a ver. Aquí temos dúas cousas principales. En verde tedes a variación do bosque, é dicir, o que está en este verde caqui é o bosque. Entón, o bosque aumentou ou disminuiu ao largo do tempo? Vale, disminuiu. Cando se produce primeiro o descenso importante? Bueno, a ver, poñamos este límite. Este límite de aquí, cando pasa de ter valores maiores do 50% a valores menores do 50%, en que transición é esa? A transición entre a idade do ferro e o período romano. Vemos que aí hai un descenso do bosque moi grande. Isto pode ter ocurrido por diferentes motivos. Non temos por que presupoñer que é un cambio antrópico. Pode haber un cambio no clima, pode haber... De momento que sabemos é que o bosque baixa. Baixa a favor das ervas, que é o que representa este verde de aquí. Vale, hai outro momento moi importante no que se produce outra caída grande, non?
que é aquí, na transición entre o período xermánico e o período medieval, non? O período medieval é outro momento no que, pois, aínda cae un pouco máis. E despois aquí, en período contemporáneo, vemos que hai este verde que non viñamos hasta ahora, que o representan os pinos, non? Entón, a nivel de polen arbóreo, estamos chegando casi ao 75% de polen arbóreo. Iso quere decir que somos super verdes, naturais, medioambientalistas. Hai moitos árbores, pero o problema que hai hoxe en día é que esas árbores non son o bosque misto caducifolio de aliso, carballo, que leva vendo miles de anos. As árbores que temos agora son produto de repoblación forestal monocultivo, de pino e de eucalipto. Entón, ainda que estemos no momento da historia do vocelo, no que hai máis polen arbóreo, no que igual hai máis árbores dos últimos 3000 anos, a nivel de conservación non podemos decir que eso sea o mellor, porque ainda que hai máis árbores non son do tipo do que leva vendo 3000 anos. Son de outro tipo, e con outro manexo, e con outra biodiversidade asociada. A biodiversidade asociada non é a mesma. Vale, vamos a ver por que ocorreu esta deforestación. Bueno, xa se me escapou. Por que ocorreu este descenso do bosque? Bueno, aquí o que temos é indicadores de fungos coprófilos que están relacionados con fungos coprófilos. Había coprófilos e carbonícolas. Os coprófilos eran os de gandeiría. Vale, entonces vemos fungos coprófilos e vemos aquí, esta línea de abaixo é cereal. Vamos a olvidarnos de esta, para non liar, para non complicarnos. Entón, en período romano, que sube de maneira... Sube aquí isto bastante, non? Suben os fungos coprófilos e suben os grans de cereal. É dicir, que ligado á expansión da agricultura e da gandeiría nos montes do Vocelo, prodúcese un descenso do bosque. Entón, agora sí podemos falar de deforestación. Agora sí podemos falar de deforestación antrópica, porque encontramos a causa. Se non sabemos cal é a causa, non podemos falar e supoñer que sí, que fomos nós que somos malísimos, ou boísimos, porque temos que comer. Paisaxes culturais. Non todas as transformacións que fai o ser humano son malas, pero sí é importante saber cando as fai, por que as fai, como ocurre en diferentes zonas, etc. Ahora vamos a ver esa curva que veíamos antes, que xa adiantaba que era do Vocelo, de erosión. Entonces vemos que asociado á pérdida da masa forestal que ocurre asociada á gandeiría e á agricultura, hai tamén un incremento moi grande da erosión de solos, que é un dos procesos de degradación ambiental do solo máis graves a día de hoxe. Entón, xa dende o período romano está habendo erosión de solos en este lugar do Vocelo. E iso é algo que sabemos a partir do estudio do paleoambiente desta zona. Vamos agora co caso arqueolóxico e despois vamos a facer as conclusións de todo xunto, vale? Entonces, o xacemento urbano do areal, isto sería unha representación dun diagrama polínico. Aquí este gráfico é diferente aos que vimos hasta agora. O tempo témolo aquí, na X. E as propiedades, que son os distintos tipos de formacións vexetais, témolos no eixo das X. Entón, o que está abaixo é máis antigo e o que está arriba é máis reciente. ¿Sí? Entón, aquí vemos isto que está en azul. Bueno, aparte, vemos en xeral, estos serían os indicadores do bosque, non? Pois vemos que no período cálido romano, en esta zona do areal, ao contrario do que ocurría no Vocelo, o bosque é maior no período romano. Os indicadores de bosque. E no período xermánico un pouco anterior, onde se produce esa deforestación e un aumento das ervas. Pero aquí o que máis nos interesa non é isto, porque unha das preguntas grandes que queríamos saber era canto dura a explotación salineira. O sea, os arqueólogos pensaban que no período romano había unha explotación salineira, pero querían saber canto durara e se continuaba unha vez que os romanos se foron de Galicia. Entón, o que vemos é que a explotación salineira para que haya unha explotación salineira, que ten que haber? Non é algo que nos toque moi de cerca realmente, non esperaría que tuverades moitos referentes, pero para que se faga unha explotación salineira, o que se fai é a auga do mar, déixase estancada
na costa, en unha especie de balsas, de maneira que o calor fai que esa auga evapore e queda a sal concentrada. Iso é o que se recolle. Iso é como funciona unha explotación salineira. Entón, para que eu poder identificar o período de explotación da salina, para min é importante saber canto tempo ou en que momentos en esa zona da costa estuvo invadida polo mar. Entón, aí o que temos son unhas algas crisoficias. Estas algas crisoficias son mariñas. Entón, eu vexo que teño algas crisoficias aquí no período romano hasta o 200 da nosa era, hasta o 300 da nosa era, e a partir de aí xa non teño algas crisoficias. Paso a ter xuncos, e despois de xuncos paso a ter ciperáceas. Os xuncos e as ciperáceas o que me indican é que estamos pasando de algo que está cheo de mar a algo que pasa a ser un ambiente de marisma. En unha marisma eu non podo facer unha explotación salineira ali no medio dos xuncos. Entón, esa transición que se ve de algas crisoficias a xuncos o que me está indicando é o cese da explotación salineira. Entón, mediante o estudio polínico de un xacemento arqueolóxico, podo resolver unha pregunta relacionada ca actividade humana, non solamente con como era o ambiente do pasado, sino como as sociedades fixeron un uso do seu medio. E, ademais, poñendo isto en contexto co que xa sabemos que o período romano era un período cálido, podo saber cales son as causas ambientais que determinan ese cambio de uso. Porque vos que pensades que é máis favorable para unha explotación salineira? Que haxa calor ou que haxa frío? Porque a explotación salineira require da evaporación da auga e se non fai calor a auga non se evapora. Entón, a partir desas pinceladas que levamos vendo e con toda a información posta en conxunto, podemos saber canto durou a explotación salineira, cales son os factores que condicionaron esa explotación e algo importante a nivel de entender como funciona un espazo, o uso dos recursos que se fai e como o cambio nas condicións ambientais determina o cese desa actividade. Entón, concluindo, a partir do estudio da turbeira do Bocelo podemos ver efectos en cadea no ecosistema, que é como a deforestación está influída pola actividade humana e como esa deforestación favorece procesos de erosión e outros nos que non nos deu tempo a entrar. E no caso do xacemento do Areal vemos como factores ambientais puderon influir no cese dunha actividade antrópica. Entón, esta é unha relación de dobre vía. O ser humano modifica o medio ambiente, pero o medio ambiente tamén influe en como nós podemos explotar ese medio no que vivimos. Entón, solamente para concluir esta que acabo de decir, gustaríame ver, aínda que quedou claro no caso de Areal que as turbeiras non son o único sitio onde nós podemos facer unha reconstrucción paleoambiental, si son un sitio moi importante e especialmente para obter unha información regional que cumpla ese proceso ese criterio de series continuas, porque o caso do xacemento do Areal permitiu-nos reconstruir unha pregunta concreta dun período concreto, pero non entramos en detalles. Aí había un hiato entre o que lle chaman inicios da idade medieval temprana e o período romano, porque había unha época, un nivel de duna. En ese nivel de duna dame cousas, pero aí non podo facer análise polínica, por exemplo, porque non se preservan ben. Había un hiato no rexistro. Entón, algo que non ocorre nas turbeiras, por exemplo, é a presencia de eses hiatos no rexistro. Entón, para rematar esta charla, tendo en conta a cercanía que vos tedes aquí en Forcarei a algunhas turbeiras emblemáticas de Galicia, como é a turbeira de Brañas do Xestoso, gustaríame facer esta pequena posta en valor destes ecosistemas que, ademais do seu valor como arquivos ambientais, dos que levamos falando unha hora, tamén cumplen outras importantes funcións ecolóxicas e culturais, como son reservorios da biodiversidade. Hai especies que solamente poden crecer nas turbeiras e que non crecen en outros sitios. Regulación ambiental do clima. Ahora, entre un escenario de cambio climático, fálase moito do papel das turbeiras como reservorios de carbono, porque as turbeiras son materia orgánica, son moi ricas en carbono. Se ante un escenario de cambio global,
Si a materia orgánica que está nesas turbeiras se empeza a descompoñer e a liberar a atmósfera, eso suporía a súa vez un incremento do cambio climático. A regulación ambiental dos recursos hídricos, porque regulan a hidroloxía de unha determinada conca, as súas turbeiras. A regulación da calidade das augas. As augas que pasan polas turbeiras saen máis limpias despois de atravesar a capa de turba que cando, en este caso na naturaleza, entran limpas, pero de feito a turba utilízase como un coaxudante porque capta metais contaminantes como metales, etc., que purifica as augas. As augas que pasan por turbeiras salen máis puras ao final do que entraron. E ademais ten un valor cultural intrínseco. Moitos topónimos de Brañas están relacionados con turbeiras, usos e costumes ou o seu valor que xa dixemos como arquivos ambientais. Sen embargo, a pesar de todas estas cualidades para a nosa vida, para o medio ambiente, para a nosa cultura, as turbeiras están suxeitas a graves presións e ameazas. Entre as máis importantes, destacar o drenaxe artificial, que pode ser ben porque se corta a turbeira e empeza a perder auga por un dos lados, por esos cortes que se fan, que supoñen un drenaxe da auga e unha pérdida de propiedades irreversible, ou ese drenaxe pode ser por corte ou pola creación de infraestructuras como carreteras, etc. Transformacións da cuberta vexetal. A veces hai a xente que se lle ocurre que, claro, a turba é un sustrato estupendo, aí podemos plantar, botando un pouco de terra e encalando, podemos plantar pinos ou eucaliptos. Eso, evidentemente, destroza a turbeira en sí. Estamos facendo unha transformación da cuberta vexetal tamén irreversible. As turbeiras en ocasións empréganse como un recurso mineiro para a extracción de turba. Hoxe en día existen no mercado sustratos para plantación horticultura en casa de plantas máis ecolóxicos e sustentables que a turba. Podes encontrar humus de lombriz, podes encontrar compost de diversa índole, pero todavía hai xente que sigue empregando esta turba. A turba que empregamos para plantar os tomates no balcón é unha turba que se quitou de algunha turbeira, polo tanto implica en sí mesmo unha degradación deste tipo de ambientes. E por outro lado tamén están ameazadas por modificacións hidrolóxicas a nivel de conca. Sabedes que as turbeiras son ricas en musgos e os musgos necesitan humidade. Se nós modificamos a auga que entra a esas turbeiras, estamos afectando a hidroloxía da turbeira e limitando a súa conservación. E logo, outro factor moi grave hoxe en día moi importante é a ocupación do hábitat con infraestructuras como poden ser os muiños eólicos, as xeneradores, porque xeralmente as turbeiras están en zonas de montaña que son moi codiciadas por as súas cualidades para producir enerxía mediante enerxía eólica. Moitas gracias e, bueno, supoño que agora se tedes algunha pregunta podemos pasar a facer algo máis. Alguén... Bueno, supoño que o que sí que tedes máis claro é o que é unha turbeira, non? Vale. Que pensades de que sexa, o sea, despois desta charla, como vedes o medio natural? Quero dicir, ou algunha modificación na vosa percepción? En que sentido? Que valorades del que antes non valorabades? A ver, o medio natural é importante porque, se queremos facer uso del, non? Se o estragamos, se eu collo a terra e a encho de alquitrán e de estradas, cando queira comer non vou a ter sitios onde plantar, non? Entón, bueno, hasta ese punto, por mera supervivencia, todos entendemos que podemos facer cambios, pero que non sean de maneira irreversible incompatibles ca nosa supervivencia. Pero que, ademais, cando estamos facendo eso, non solamente estamos estragando a nosa supervivencia, senón que estamos borrando un patrimonio cultural importante, porque a paisaxe non solamente é importante desde o punto de vista medioambiental, de conservacionista, como lugar de sitio no que viven os animais e as plantas, senón que ten un valor cultural en si mesmo. Ten un valor cultural porque inflúe en nós,
porque a sociedade, o uso que nos facemos da paisaxe depende da paisaxe en sí mesma, ten relevancia desde o punto de vista cultural, pero tamén porque hai determinados sitios, esos arquivos ambientais, que teñen importancia para saber cousas do noso pasado. Entón, igual que a ninguén se lle ocurre ir á catedral e derruíla, non? Porque está relacionado coa nosa cultura, é un patrimonio e hai que conservalo, a naturaleza tamén é un patrimonio. Se vos quedou eso claro, doume por satisfeita.